Ola, que tal? Eu sou Xesús Búa. sou fotógrafo e reportero na Costa da Morte. E durante casi uns 30 anos tocoume informar sobre un dos millóns eventos que se desarrollan aquí na Costa da Morte, en Galicia, e prácticamente no mundo, que é a Feira do Encaixe de Camariñas, donde toda a comarca nos xuntamos ali para ir a ver as nosas palilleiras, que palillan e ali estamos. E... Durante ese 30 anos tocoume pois, eh, tres alcaldes de Camariñas, tocarme varios directores da mostra e tocarme moitas historias. Unha das historias máis bonitas vivinas eh, pois ali. Cando un membro da miña familia, Teresa Búa, ganaba o, o primeiro premio de xóvenes diseñadores. Aquel día, acórdome que eu estaba estaba, eh, estaba facendo fotos, eh, cubrindo ese, ese momento do, do desfile e tal, e eu via, claro, eu facía fotos e via, e vai o terceiro premiado, o segundo premiado, e eu estaba facendo fotos Pero non oía, non, non apercibía, nin, nin eu me enteraba de quen ganaba. Hasta que vin saltar a miña filla no aire, eh, saltar a miña filla no aire, aquelo era eh, espectacular. Dixen, por non, Teresa. Entón, eh, eu xa me emocionei moito, eh, casi non fun capaz de facer as fotos, pero dei un golpe ca cámara nun ollo que me quedou un ollo negro. Eh, gracias a Mostrado en Caixe, que é un evento espectacular. Que viva por moitos anos a mostra do encaixe, que viva a Costa da Morte e eso, a mostra do encaixe de Camariñas, unha das millores do mundo. Gracias por existir.